O torno de pé de José, un oleiro portugués chegado de Amares, preto de Braga, foi este ano unha das novidades que presentou a Feira de Antigüidades e Artesanía da Pontenova. Todo barro natural e non hai componentes ningunos, é solo barro. Se hace dúas mezclas de barro para se poder sacar o barro, para que ele non se estropee, que la gente la vexa tamén e así tamén la gente va vendo como se hacen las cosas, como antigamente, non se hacía. As demostracións en vivo dos artesáns seguen a ser un dos principais atractivos da feira pontenovesa. No tocante ás antigüedades tamén, eu creo que o nivel de anticuarios e sobre todo de calidade de pezas que subiu bastante. Na súa oitava edición atopamos pezas coma esta, un arca do século XVIII. Es un arcón de sancristía y está en un estado magnífico y pues lleva como complementos pues lámparas y mucha pintura y un friso también de altar también del 18, el mueble y la decoración. El mueble es ya impresionante. Todo me gusta. Es una composición que está, para mi gusto, está muy bien puesta. Este despacho de estilo renacentista restaurado no taller da Asociación A Sal da Terra serviu de presentación a este colectivo. Tiene más de 100 años, es muy labrado y está restaurado ya, es una pieza importante. La Sal de la Tierra es una asociación benéfica en la cual se compone de comedores sociales y casas de acogida. En Vigo tenemos un comedor social y bueno, yo soy voluntario y lo que sacamos en la feria, el dinero y demás, es para subvencionar lo que es la labor social en Vigo. Outra das exposicións máis visitadas reuniu mobles franceses do século XIX con vaixelas e pezas de cerámica de Limós. La vajilla de Limós es diferente a las que había visto. No conocía estas vajillas de Limós con esas flores tan llamativas en tonos rosas. Esto me ha gustado mucho. O moble e as antigüidades atraen cada ano centos de persoas do resto de Galicia e de outras comunidades á Vila Mariñá. A feira pois faise un pouco por impulsar a comarca, por intentar sentar población e un pouco pois para que tamén o comercio local, que tamén se implica moito ca feira, bueno, pois que poidan vender un pouquiño máis. Aprovechamos a hacer una visita, vinimos a ver esta feria y luego vinimos a pasear por aquí, conocer todo esto por aquí. O balance foi de novo positivo.